Para entender un poquinho como reacciona a sociedade, non? Porque nos falamos dentro do noso posicionamento, pero que como reacciona a sociedade ante as fake news, ante estas movidas, así que o exército Mekemeke saiu ás rúas outra vez a preguntar, pois iso, que é iso das fake news, pero doutro xeito máis peculiar, que foi levándolle dous titulares de mentiras persoas, poñéndolle si... diante e a ver como reaccionaban. Porque, a ver, claro, se colaba, non? Claro. A ver se colaban. Colaron, a ver. Das medidas que acaba de sacar o goberno para este 2023 é o famoso imposto ás mechas. Un imposto que se vai a gravar a todas as persoas que vayan a centros de estética ou salóns de peiteado. E que che parece? Pues que mal, o sea... Pero que tipo de absurdez es esa? No lo entiendo. Me parece absurdo. Que me parece que sexa unha cousa de luxo arreglar o pelo, tampouco unha cousa de primeira necesidade, como si que pode ser, pois pues, simplemente o corte. Pero... Un pouco de luxo si sí, é, pero... A ver si, o sea, non é necesario que o fagas. Estou totalmente en desacordo, vamos, a ver. El que quiera poñer mechas, que expoña. Podrían meter impostos, por exemplo, aos bancos, as grandes multinacionales, que sí que teñen grandes beneficios. Algúnas perruquerías din que van a fazer como estos bares, que canto máis tempo esteas adentro, vanche cobrar un poquinho máis. Como se si ocupas a terraza moito tempo, non? Por exemplo, se si ocupas máis tempo facendo permanente, pois... Pues... de coña, non? Ben que poñan o imposto das mechas. A ver, sí, non sei. Non porque máis pago, pero... Outro titular que temos por aquí bastante polémico é que comezou xa o primeiro carril bici que vai ir pola AP9 para cumplir cos objetivos 2030. Parece estupendo. É que non lle cobran pearse, claro, estupendo. Non, hai o caso que si que se cobrarían tamén. Igual cos coches. Van a poñer un ove na bici. A mí a priori parece unha boa idea, porque, bueno, dous motivos principales. Primeiro, sacas as bicicletas, as estradas convencionales, onde evidentemente pois, os límites de velocidade e tal regulación están menos controlado. E por outro lado, permites que os usuarios que utilicen este medio de transporte vayan por un lugar seguro, ben iluminado, e alcance todos por si pasa algo. A mí parece unha boa idea. Pero está así ese sinto que non poden baixar de 90. Non poden baixar de 90 en bicicleta. Claro, porque vas pola autoestrada. E como faz para ir a 90 por unha bicicleta? Para che llegar a 90 nunha bici xa pode ser Alberto Contador, non te digo, eh? E ir con tabaixo. Sí, sí, sí. Que vos parece que poña un carril bici na AP9? A min peligroso. A min tamén. É un pouco ida de olla, non sei. Pero fomentas a bici. Sí, eso sí. Que pasa que, por exemplo, na casa da Ponte de Arrande vai ser problemático. Porque co que tardaron en facer o carril e as atascos que hai igual, non sei, pero sí... a favor do carril bici, por suposto. Eu estou de acordo que a xente utilice as bicicletas de entrada, ¿no? Pero polo medio da AP9 parece un pouco extraordinario, por non decir alguna barbaridade máis. En todo caso, que ao lado da autopista, por fora, fagan un carril bici por aí perfectamente, ¿no? Pero bueno. Esa era a idea, pero por aí non poderían pagar a peaxe. Ah, porque o que lle queren é cobrar a peaxe. Pois entón, totalmente en desacordo. A autopista xa está amortizada, encima meterlle peaxe aos que van en bicicleta, vaya, faltaría. Pero me parece un pouco peligroso, ¿no? Poner un carril para fomentar máis o uso do transporte da bici. Por medio de la autopista? Para que puedan pagar. Bueno. Es decir, as bicis deberían pagar tamén a peaxe. Menos que un coche ou un camión. Es que no tenía que pagar ningún peaje ni las bicis ni los coches, es lo que creo yo. ¿Pero que vayan por la autoestrada de la P9, sí? No, tampoco, yo creo que no, es un poco peligroso, pero no sé cómo está construido. Si tienen las medidas de seguridad, pues sí, pero vale. No sé la verdad. Que se te digo que todas estas noticias son falsas y que cada vez tenemos más fake news que no la colan así. Pues que no me extraña, porque ya me las he tragado, la verdad. Vale. Pois sí, vos colarían, vos vedes un titular así? Eu a das mechas pode ser, eh? A das mechas sí. Pois eu máis a da bici, eh? Sí. A das mechas sí. É que parecen titulares moi tolos, pero que podemos ver titulares dese estilo nos xornais diariamente. A ver, pero eu creo que estamos tan acostumados á sobreinformación que aí tamén xa un pouco canosa ignorancia, sabes? É dicir, que ao final sigues a... Eu sigo a moitas cuentas de diferentes pensamentos, por exemplo, non porque estea de acordo, sino porque me gusta ver, pois, diferentes puntos de vista, non? Pero a xente a veces parece que consume eso que consume é o que lle dá a razón, sabes? Entón estamos moi acostumados a eso. E penso que é algo tamén xeracional. Mira que vos digo. Sí, é verdad, porque no campus a xente colouse. O sea, os maior parte dos estudiantes sí que as tragaron. Pero nos, cando íbamos pa Zona Bella, empezamos a entrevistar a xente maior,
aí xa non colaba tanto. A xente máis bella torcía o fociño cando lle dicías, isto non me soa... Pero cousas de prensa. Pero despois, por exemplo, en redes... Son os primeiros en creer, o sea, tío Luis, por moito que envíes unha cadena de mensaxes a 30 persoas do teu WhatsApp para conseguir un coche impresionante, estás facendo publicidade gratis e como moito chegará un virus. Pero decir, el troyano. Explícome. El troyano. É que hai que explicar unha cousiña. A xente que nos coita a través da radio non o viu, non o pode ver, pero a xente se nos ve a través de YouTube, ve que utilizamos unhas portadas falsas da Voz da Galicia, máis de Praza Pública, para un pouco dalle esa vericidade ao que lle estábamos contando. Claro, ti ves na portada de La Voz de Galicia imposto as mechas, xa empezas, bueno, pode ser que sexa verdad. Xa. Pero bueno, falábamos antes de que hai unha crisis nos medios de comunicación, que cada vez que han perdido legitimidade e todo iso, e fíxate, enseña as portadas de periódicos e siguen... Da, eso dá como punch, como credibilidade. Pero ao final, se leva a marca... Pero en cambio, rumrum é o contrario, de que cada vez a xente cree menos o que escoita por aí. Pero vivimos nun mundo cada vez máis surrealista e está claro que todo pode pasar, tanto bo como malo. Entonces, pues bueno. Pues sí. Pues bueno. Solo queda resignarse. Bueno, espero que a Voz de Galicia ou Praza Pública non nos denuncien por utilizar súa imaxe para facer bromis. No. Pero bueno, que foi unha chulada que a xente puidera compartir con nos esos pensamentos. E que hai que decir que unha desas persoas que falábamos de que, bueno, non sabíamos que era... Que tiña unha voz así como moi de persona importante. Sí, esa persoa traballa no goberno de España. esa persoa tiña que saber o que se manexaba por parte do goberno, polo menos. Da Xunta xa non sei tanto, pero do goberno de España sí que tiña que saber. Pero colou sille tamén. Colou. Así que, bueno. A mellor eleva como cuestións máis de Estado importantes. As mechas e o carril bici, pois non o toca tanto. Claro, eso. Pode ser. Escapa as súas funcións. Pode ser.